flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O rei Willy. Willy! Case parece que na colmea nunca che dan mel. E non mo dan. Só me dan traballo, traballo e traballo. Fai unha espiral comigo, Willy, a non ser que esteas cheo de tanto comer mel. Podo facer unha espiral dormindo. Está ben. Veña, sígueme se podes. Ai, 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 ai. Podes facer un salto mortal triplo como a min, Willy. Willy, onde estás? Willy! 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 Ajá! Willy! Mirad en todas as follas e flores, debaixo de todos os paus e pedras. Paul, que estades buscando? Uns pulgóns que fuxiron. Témolos que atopar e levalos á súa mata de contado. É unha misión urxente. E por que buscades os pulgóns? Na pradería hai moitos perigos. Aves, avespas, son demasiado pequenos para protexerse. Por iso os protexemos nós. Pois tamén falta Willy, estou no buscando. Señor, a nosa provisión de melada esgótase. Melada, que é iso? Oh, mi madriña que ven, ole. É deliciosa, de onde ven? Fana os pulgóns para nós, igual que fan mel as abellas. Nós recibimos a melada e eles a mellor protección. E non nos podedes deixar sós. Son como a Willy, eu tampouco podo deixar só a Willy. Sempre se mete nalgunha lea. Parecedes uns bichiños inofensivos. Eu son Willy. Para min. Oh, parece tan... isto é máis doce que o mel. De onde o sacades? É increíble. Toda esta comida doce... E non teño que facer traballo ningún para conseguila. Alto! Camiñades en círculo. Volvede buscar na pradería. De contado! Cheira má algo doce. Non hai melada, nin pulgóns. Nin está Willy. Está ben, xa que insistides. Señor, vimos los pulgóns. Só nos queda unha pinga de mel.
Párvol arpeiro! Só son unhas gotas de auga, lambón. Ui, digamos que chove a ballón. Vámonos daqui. Oh, pobre Willy. Chove e está só aí fora. Ten que estar morto de medo. Ai, un pouquiño de frescor senta moi ben. Willy non está feito a estar fora da colmea á noite como a min. Espero que estea ben. Willy, estás ben? De onde ves? Estivente buscando como unha tola. Estou ben, Maia. Tranquila, estiven pasando o día nun sitio estupendo. Mañá levo-te ali. Ai. Willy, a colmea está por ali. Hola, señorita Cassandra. Willy, de onde ves? Hoxe non traballaches, nin viñeches cear. É igual, señorita Cassandra, non teño fame. Non ten fame. É que descubrín un sitio onde podo comer todo o que queira e sen ter que facer traballo ningún. Ben, Rei Willy, se ese sitio existe, gustaríame velo. Entre mentres, mañá vouche poñer algunhas tarefas máis. Vou sair pola mañá sen que me vexan. Vouche mostrar ese sitio estupendo que atopei. Non podo ir contigo, Willy. Prometín axudar as formigas. Mais comida doce para min. Maia preséntase para traballar, señor. Willy non corre perigo e estou totalmente dispoñible para a busca. Ben, hoxe imos mirar no sector noroeste da pradería. Formigas, adiante! Vaya, ao mellor queren que sexa o seu rei. O rei Willy, como dixo a señorita Cassandra. Conde, condesa Mexepolas, é a hora da sesta. Que rico! Ese cheiro recórdame... Oh. Willy, atopaste ben? Que fas ti aquí? Gozar da boa vida. Os meus leais súbditos trátanme como a un rei. Ai, Willy, a ti non che parece que aquí cheira a melada? Daquela vos debe de ser os pulgóns perdidos. Pola alegrarase de que esteades ben. Direilles ás formigas que vos leven á casa. Ei, o rei dos pulgóns son eu. As formigas non as poden levar do meu reino. Rei Willy, ha! Ben, xa que é o rei dos pulgóns saberás protexelos. Protexelos? Protexelos de que? Avespas! Creo que me ole a algo doce. Oi. A min tamén me cheira. Queredes que vos protexa eu? É que... Axiña, todos, colled unhas follas e agochámonos debaixo delas. Ese cheiro tan doce está me volvendo tolo. É a min, pero non sei de onde ven. Desa morea de follas. Willy,
Colle esa folla e sígueme. Prefiro quedar aquí, Maya. Vamos. Tropa, alto! Os pulgóns! Formigas, escoltadeos ata o seu fogar e levade a melada. Vole, Willy! Esa cousa doce é nosa. Non debín comer tanta melada. Separámonos. Willy, fai unha espiral. Xa o sabedes, iso é o que pasa ao enfrontarse ao rei Willy. Veña, maxestade. Vamos ver os pulgóns que xa deben estar a salvo. Alégrome de que estean a salvo. Por favor, non volvades marchar. Non, grazas. Melada no estómago. Só tumbado nunha hamaca. Non quero volver ser rei nunca máis. Demasiadas responsabilidades. Ui, vou volver ao traballo. Ai.